Dicía Mariano Raxoi que gostaba da Cataluña porque fan cousas. E hoxe vamos falar dunha desas cousas que fan na Cataluña. O videoxogo Dracamar. O xogo deronmo gratis para que o probase, mas todas as opinións que falo aquí son miñas. O Dracamar é un xogo de plataformas en 3D ambientado na cultura mediterránea, desenvolvido por Petuns e por 3Cat, que é a televisión pública da Cataluña. Ei, a xente da Galega, tomai nota! É un plataformas en 3D. O típico colectatón en que tes que ir explorando as fases e coleccionando diferentes obxectos. Ten moitos detalles que lembran outros clásicos do xénero como Crash Bandicoot ou Sonic Adventure. Ten 15 fases que poden durar entre 20 e 30 minutos. Longo demais pro meu gosto. Ten uns gráficos bonitiños e rechamantes, mas a música é xenérica e totalmente esquecível. Quero determe un momento no tema dos idiomas. O xogo ten textos en 7 idiomas, non ten galego da Galiza, podedes xogalo en galego do Brasil, mas está dobrado só a 3 idiomas: catalán, castellano e inglés. E aquí está a miña queixa. Non podes escoller por separado a lingua dos textos e a lingua da dobraxe. Se escolles como lingua o galego do Brasil, a dobraxe automáticamente está en inglés. Oh no! King Pride has blocked the tunnel. E eu quero xogar coa dobraxe original en catalán. I tant! Només cal fer-los expulsar les moquiboles i tot arreglat. E aínda iría un pasiño máis alén. Neste mundo é moi difícil competir con xogazos de plataformas como o Sonic X Shadow Generations, o Mario Odyssey ou o Astrobot. Entón, a única maneira de sobresaír é apostar todo na identidade. Eu tería os textos traducidos a todas as linguas posíveis, mas a dobraxe sempre e exclusivamente en catalán. E non importa que xa xente que non entende o que falan. No Animal Crossing todos falan mi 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 mi. E é un dos xogos máis vendidos da historia. O xogo custa 20 euros e está disponível en Steam en todas as consolas actuais. A miña opinión. Se estades a aprender catalán ou tendes apego á súa cultura, avante. O xogo está bastante ben. Mas se non tendes unha especial conexión con ese país, por 20 euros podedes encontrar xogos de plataformas moitísimo mellores.